en certeza, en puridade, a partir daquel día tan audaz, que ao poñerse o sol en toda a valuria segue polos séculos veraz, tardando un anoitecer unha hora máis en recordo da pegada de Roldán. E agora voulle seguir resumindo. É todo aquel que isto non queira creer, que pense que está equivocado, porque fíxense vostedes, se van vostedes á Serra Loba de Aranga, ali perto da ermida de San Vitorio, hai un cruceiro e a poucos metros están os borceguís de Roldán, ali non a pena impresa. Mas, se aínda está vostede temeroso e desquerido que isto que non é verdade, pois pódese ir á parroquia de Sesulfe, en Itirir, ali na aldea dos Vilares, que o mesmo gran erudito Bouza Brei fala diso, e dinos que nesa peleda están impresas as marcas do cabalo de Roldán, cando a nosa averia veu liberar, achándose uns kilómetros afastadas as pagadas do cabalo do cabalo alazán, que era o cabalo de Roldán. Bueno,